Max e os superhéroes. Max e os superhéroes. A Max, como a case todos os nenos da súa idade, fascínanlle os superhéroes. Desde moi cativo agardaba a chegada do entroido para disfrazarse. Aínda que ben pensando, non necesitaba ningunha excusa para facelo. Ficaba maravillado polas historias que lle contaba o aboiño, Pepe. Aventuras de superhéroes en branco e negro que rescataban gatiños en perigo. Que valentes eran! As amizades de Max compartían con el o seu entusiasmo polos superhéroes. A Leo encantáballe Silver Snack, o protagonista do videoxogo da consola. Martín soñaba en segredo con ser Black Machine algún día. E Emma suspiraba por Redford porque dicía que era tan guapo. Max non podía agardar ningún minuto máis para ler a última novidade que chegaba ao quiosco. No. Todas aquelas superhéroes parecíanlle magníficos, mais, sen dúbida, tiña un favorito. Aínda que Martín dicía que unha moza non podía ser tan forte, a Max importáballe 4 nadas o que pensase. El estaba convencido de que Megapower era diferente a todos os demais superheróis.